recuperar as cantigas medievais, non? Pasa por ser o fundador do neotrovadorismo aquí, Fermín Bouzabrei, e logo, o máis rico, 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 Álvaro Cunqueiro. Pois xa, este Xoán Vicente Viqueira xa é neotrovadoresco. Os primeiros de Bouzabrei e de Cunqueiro son dos anos 30, o sea que de Viqueira xa son dos anos 20. E claro, el xa ensaya, xa ten coñecemento directo das cantigas, daqueles textos, e xa está ensayando esa ortografía. Despois nos seus artigos é defensor desa ortografía. Non triunfou, non foi máis alá, en parte xa, primeiro, por morrer, non? E segundo, en cuestión de normativa, o que cortaba o bacallao, quen era? Leandro Carré Alvarellos. As normativas, agora non sei como será, pero antes eran moi importantes as editoriais, porque eran as que establecían como se escribían as cousas. Non? A Academia xa estaba así hecha de vellos, olvidouseme decir que a Academia era coruñesa. A Academia Galega son os coruñeses, o círculo este de Murguía. Además son os que ocupan os postos. O presidente, Murguía. A continuación, Salazar. Secretario, Carré. Tesoureiro, o profesor do meu instituto, Pérez Ballesteros, e así sucesivamente, non? E figuras, potar, todos coruñeses. Os que veñen detrás, as irmandades, pois, o que corta o bacallao na normativa é Leandro Carré Alvarellos. E como é esa normativa? Pois aquela que está chea de apóstrofes, guións e tal, non? E con moito... O sea que eu creo que o luxismo naquel pouco máis houbo de continuación que en Viqueira, non? Creo que houbo moito nos arxentinos. Había unha asociación que se chamaba Pondal, non? Sociedade Nacionalista Pondal, que tiraron. Así que nas irmandades, bueno, hasta houbo algún que era partidario dunha norma foneticista, usaba os cas, con cas, non? Eu que te podo dizer? Mira, creo que podo apuntar algo máis. Que é que Antón Vilar Ponte ten algún artigo sobre a relación con Portugal, porque ele fixo unha viaxe a Portugal que lle marcou bastante, e hai unha colección de artigos enorme que se chama Pensamento a Sementeira, e aí se cadra, encontras algunha cousa sobre iso. Despois, nos cadernos que editou a SPG, creo que hai, bueno, a colección esta de... como era? Da literatura galega, non? Hai nun deles que eu recordo de ler, que non sei, non che podo dicir agora quen era. Celóis Peñanova, xa algo que fala da toponimia tamén, con algún, quizás algún trazo dentro da toponimia relacionado co reintegracionismo. E despois, os materiales de Viqueira, se cadra hai algo, que tamén eu creo que está sin mirar bastante, ali na Quinta de Bixoi, hai un, donde está, como se chama, o Atalaia, o mirador, que teñen ali na Quinta de Bixoi, hai unha biblioteca enorme, que eu creo que aquilo se está perdendo, se está estragando, e se cadra ali hai cousas de Viqueira, que poderan hasta estar inéditas, non o sei, pero eu creo que aquilo está sin mirar, totalmente. A Quinta de Bixoi que está en... Cerca da Cortiña. Volvemos todos sobre os nosos pasos.